20 segundos, non vai ben. Sí, porque, inda que mires para atrás, ves as cousas aí que parece que foi onte, non? Pasaron tantas cousas e tantos anos e tantas ganas e tanta ilusión que parece que foi onte, non? Cando empezamos. Sí, Eu creo que non somos moi conscientes, porque creo que visto desde fora as cousas se ven de outra maneira, son outras dimensións, non de tempo. Sí, pero ao final é algo que é divertido, claro, que as cousas van ben e estás ben, pois o tempo pasa moi rápido, normal. Pero tamén é bo que pasa rápido, parecenos ben. E 20 anos non son nada. Con todos vos, Carlitos, o gitano de Sar. A ver si votamos un pouco, joder. Pois o primeiro non me lembro. Quero dicir que o pasamos moi ben, seguramente. Pois estou duvidando. Esa é unha moi boa pregunta, porque non teño nin idea, porque hai, que sei, moitísimos anos, non? Ese foi un gran día. Foi o día que coñecín a Bituco. E non o daba aquí. Foi nun concerto na Praza de María Pita. Pois daquela non había como agora ordenadores e tal, entón eu sabía o nome do grupo, pero non escoitara nada, e lembro perfectamente ir a unha libraría que está en Vigo, Andel, a comprar un CD. Veño de Compostela escoitando unha emisora de radio e escoita uns personaxes falar de un grupo de Compostela, escoita a súa música, recordo perfectamente aquela primeira canción que sonou, que era Non temos medo. Vivo a San Andrés de Teixido, a San Andrés de Teixido. Sei que ou vas de morto ou vas de vivo, pero nós non temos medo, pero nós non temos medo. A primeira maqueta de Ruse na noite dos tempos, traballaba de guionista nos primeiros tempos de Luar, e había un guitarrista na tele que tocaba nun grupo que atendía ese nome. Como podían uns tipos como estes facer unha música tan boa? Pero era certo, facían. Como unha especie de mocidade feliz, con acordeóns, con violíns, con flautas, aí empezou todo. Comezou a escoitarse unha gaita. En ese momento percibín algo de originalidade que certo é que non tiña percibido con outros grupos galegos nos anos anteriores. E, bueno, pois naquela época estábamos faltos de xente que cantara en galego e de cousas galegas e con un acento galego. Para os que estamos un pouco aí, pois iso, orfos de grupos aquí no país, Ruse foi aí o elo que conectou un pouco pois co que veu despois. Seguro que non pensaban en chegar aos 20 anos, pero aquí están, unha cuestión de resistencia, porque de outro xeito non se pode entender que un grupo como eles, nacido como naceu, chegará ata aquí. E chegará con esas altas doses de calidade e con esa forza que aínda teñen para outros 20 máis. Cando eu aínda casi nin andaba, eles xa estaban nos escenarios. É verdade que é unha responsabilidade importante porque ves que eles son xente que leva moitos anos xa dedicándose a eso e ti queres intentar estar ao seu nivel. Uma porrada, filha,
Por que unha batería? Pois porque de puta casualidade. Foi un rollo de casualidade. Estaba no instituto, tiña un colega que iba para o campito ao lado do instituto a tocar a guitarra e ligaba un montón, dixen, hostia, déxame controlar aquí isto. E entonces intentei tocar a guitarra. Bueno, a min gustaba o rock, o rock está ligado directamente á guitarra, pero tamén o certo é que na miña casa aquel día o que había era unha guitarra. Eu empecé tocando a flauta por unha cuestión que tocaba a flauta de pequeno, como tantos nenos na escola. Que empecé cando eu tiña 12 anos, o típico, non? Que nos apuntábamos, nos xuntamos ali a pandilla que estábamos, máis que nada, pois a ver que pasaba, non era porque querías tocar algo, sin nada, pois bueno, por facer algo. Hai igual 13 anos que miña nai nos apuntou á escola de música que hai aí en Rois, e bueno, pois decidín collelo baixo, e a verdade é que me gustou bastante e a partir de aí empezou todo. E un día nas primeiras clases que intentaba tomar de guitarra ali no recreo do propio instituto, se me acerca un colega e me di, tío, tocas a guitarra penosamente, tío, non te apetece mellor tocar a batería? E eu, sí, claro, como temos unha aquí mismo, ahora, para empezar a tocar. Non me levantei un día e dixen, quero tocar o saxofón, non? Pero sí, pouco a pouco empezou a crearse pois, dentro de min unha certa inquedanza e un desexo de, coño, pois, si podo medrar con este instrumento. Pero sí que me deu dende pequeniño por facer cancións, por recoller a guitarra que cos 2 acordes que sabía, pois facía unha canción e cando sabía un terceiro pois facía outra. E entón, sempre atopei no feito de facer cancións un entretemento, non? É algo que me daba como moi bo corpo. A base de aprender cosas ca guitarra tamén descubría novos grupos, a base de descubrir novos grupos descubría cosas novas ca guitarra, foi un pouco esa espiral. Cando un fai cancións, pois selle máis doado, imagino, que cantar as túas propias cancións, cosas que ti escribes, non? Pero non é algo que haberá de pensar nin planear, o de acabar sendo cantante. Nós somos músicos, somos musiqueiros. E gustoume moito esa palabra, non? Creo que hai moitísimos en Galicia, hai moitísimos musiqueiros. E me dixo, pero non te preocupes, nos vamos pa casa encantada de Sari, che dou clases gratis e tal, e hostia, caralludo, e pa lá nos fomos, e desde aquela, pois van alá xa 20 anos, creo. Hai kilómetros uns cantos, ostras. Kilómetros, pois non sei, non sei... Se cambiaríamos a correa de distribución un par de veces. Unhas cuantas veces. Eu creo que incluso algunhas locuras de kilómetros. Dende aqueles primeiros concertos no Land Rover, eu sempre me acordo, hai un concerto, vale, xenial, todo xenial, até que alguén di, en que imos, non? Porque estos cacharros non caben no... Hostia, hemos ido a Madrid en Land Rover, Fomos ido a Madrid en Land Rover. Pedirlle a meu avó o Land Rover e dicir, espero para que quedes o Land Rover. Non, que temos que ir a tocar. Levade, home, levade. O noso método de transporte durante varios anos. Un Land Rover que levábamos ata higadísimo, era un Tetris perfecto, iba todo aí. Que, por certo, temos que dicir que o Land Rover, despois de varios momentos tamén vitais, está recuperado para e preparado para o rock and roll, e agora voltará cando sean concertos cercanos. O Land Rover vai vir con nós porque o merece, e ali estará. Novo, mira, aí tes 37, case 38 anos ten. Foi o noso primeiro medio de transporte de Ruxe, que che parece? Entón, é un bo día para reestrenalo. Toda a tarde pintando, mirándonos aquí ahora a pintura das maus, pintando no teito por dentro. Está chulísimo. Isto é historia viva de Ruxe. Historia viva total e absoluta. Land Rover, acordas da canción? Pois sí, era totalmente verdadeiro. Din que a xente como mellor se coñece viaxando, sabes? Din que nunha viaxe nun coche é a mellor maneira de coñecer a outra persoa, porque non ten maneira de escapar e de saírte. Entón as conversas así como máis profundas acaban se dando dentro dos coches. Nós temos vivido todo tipo, de profundas ata totalmente superficiais e de bromas. Kilómetros son rock and roll, sin kilómetros non hai rock and roll. Por
estaríamos falando de outro tipo de música, pero non do que facemos nós e moitos grupos como nós. Aventuras, non? Nos coches vai un pouco dentro do negocio, non? O de andar na furgoneta, no coche de un lado para outro. Isto que che permite, pois, meterte nun coche con xente que probablemente non fixeras na vida, empezas a entablar moitas relacións con moita xente. Eu xamais dormía nun coche e agora son capaz de tirarme na furgoneta e dormir un par de horas mentre que alguén conduce e confiarlle a vida a esa outra persoa sin ningún tipo de problema polo cansancio. É unha hora de concerto, unha hora e media de concerto, pero son moitas horas de viaxe, moitas horas de carretera, moitas horas de compartir cos compañeiros, de convivir, en fin, é unha maneira diferente, non? De pasar o tempo libre, de disfrutar da amizade da xente, da vida en xeral. Mantente a la izquierda en la bifurcación y sigue las señales de 1 a 9 Vigo, Porriño a 55, Tui, Portugal, Ourense a 52. A ver, estamos ao lado de... A ver, eso é Canido, non? Nós tiramos para Canido, que é un clásico de perderse, como podes observar. Agora é máis difícil perderte que antes, pero bueno, sempre hai algún despiste. Igual hai un desvío ali diante, non sei. Vale, entón agora para arriba, por aquí xa. Eu son un conductor pésimo, non? Ostras, por fin o recoñece en público. Despois de 20 anos, me toca moito apuntar disto. Claro, todo está feito polvo, reventado, xa non hai relevo posible. Entonces, hostia, que esta media hora que unha pilota, hostia, pois xa... Sacamos o suplente do suplente. Sacamos, efectivamente. Dame 10 minutos a chaval. O juvenil, e a primeira vez que me deixaron pedir unha furgoneta estos carallos, a furgoneta empezou a cheirar fatal, a queimao, e entonces creo que fora dixo e me dixo, pero que cojones, tío, pero te estás queimando motor, e dice, no, pues sí, de puta madre, a verdad que hubo... E nada, subíme todo o porto co freno de man metido, porque esquecerame de quitalo, tío, e... Non daba máis. E non daba máis, e, bueno, pois foi unha coña, e aí, bueno, pois aí se me colgou o San Benito de mal conductor, que non me quitarei na puta vida, vamos. Xa temos controlado, estamos na glorieta esta pequena, e agora que facemos? Para arriba. San Miguel de Olla, non? Agora xa estamos, pero agora onde está o campo Mira, aí da está, Plaza? Rocomería. Ai, caralho. Aquí estamos. Xa no coche aí. En Olla. Moito. Land Rover. Mentre estaba tocando estaba me dando conta de que me estaba costando moito máis que calquer outro día. Tiña un dolor insoportable e de feito acabei pois roto, tirado ali detrás do escenario. Acabamos de tocar e de repente estábamos en que hai que ir ao hospital, que Sevilla está fatal. E ese concerto pudo con el, rompeu. Ele é moi cabezón, entón nós tampouco sabes moi ben como facer, e ele dicía que estaba, eu estou perfecto, non vos preocupedes que estou perfecto, pero acaba o concerto con lagrimóns que non era capaz de camiñar. Eu toda a vida fui moi castrón e sempre pensei que podía con todo. É que todos pensamos o mismo de Sevilla, tío, que é moi optimista, pero que ahora se está pasando de optimista co tema de tocar a batería. Foi difícil, foi sufrir, pero se fixo, joder. Quen dixo medo vendo hospitales, hostia? Tampouco sabes que facerlle, non? É dicir, que lle faz? Estalle doendo, ti se puderas, que sei, darlle o que fora, non? Pero non hai maneira, non tes solución.
Pero veño dunha época que foi moi jodida, tío. Eu xa no 2007 tivera unha crise de ciática, pasei moito dolor, pasei non moi mal, recaín outra vez no mesmo problema, pero dunha maneira exageradísima, e cando me estou recuperando, joder, de repente levo un outro golpe de salud por outro lado e tal. Quen dixo medo de hospitales, hostia? E claro, pois pasou o que pasou, e pasa o que pasa. Entón... Estou gafao, tío, o sea, de verdad pensei que me tiña que retirar xa non de Ruxe, sino da música en xeral. Claro, nós non nos pidimos sorpresa xa, porque xa nos atrás... Ya nos pasaron en Barcelona, en Vilariño cortaron un pé, e tocaron hora anestesiado, hasta que se despertou o pé, empezou a chorar. Quen dixo medo de hospitales, hostia? Estuvo un tempo, bueno, el decideu apartarse un pouco pola súa salud, dixo que prefería estar un pouco a marxe para intentar recuperarse, e, bueno, decidimos buscar a un rapaz, e atopamos a un rapaz de Cerceda, Mai, que estuvo bastante tempo con nós, presentou un disco con nós, e a verdad que moi ben, non nos poderíamos haber pensado en ninguén mellor. Mai é un puto crack, Mai é un tipo que lle botou un par de collóns, falaronlle dunha situación, unha circunstancia non fácil, e o tipo dixo, bueno, pois venga, vamos a probar e tal. E vive o que toca, que lle dá mogollón de intensidade aos temas, que é o que buscamos nós en directo, transmitirles a forza. Eu, como sei tamén o que é incorporarse á banda, pois tamén sei polo que está pasando, non? De aprenderse nunha semana mogollón de temas, tes un caos no cerebro que flipas, pero sei que tamén a base de tocar, pouco a pouco vai ir asentando o rollo, e imos sonar ben duros cando teamos aí ao 100%. E, bueno, ao final, pois, todo saiu bastante ben. Chegou o día e atopamos que se venderan unha cheaza de entradas, que a Capitol estaba casi chea, pois o de Mai tamén o arranxamos de puta madre, deu un concertazo. Aí, ao final do verán, máis ou menos a mediados a finales, pois falamos con el. Nese caso, Mai estaba traballando e era verdad que eralle bastante complicado vir. Falou con nós, dixonos, home, rapaces, pois mira, vendo que se bipode, millor que siga el. Xa falando con Mai, evidentemente, decidimos que se vía preparado que volvera. E de repente me encontrei con que xa iba a facer os bolos de agosto, e de nada, 2 semanas ensayando aí, que decíamos, hostia, pero dará tempo a poñerse ao día. E sí, home, o primeiro bolo me sale un pouco daquela maneira, pero non, moi ben, e foi eso, de repente e de golpe, xa estaba outra vez facendo bolos de Ruxe, tío. Onde vas, alma sen vida? Pero cando empezou a banda a ser unha banda de rock, non? Con batería, baixo, todas estas cousas, guitarra eléctrica, acordeón, todo este lío, eu alucinaba co que sabían os meus compañeiros, non? Pois os primeiros ensaios eran moi caóticos, non? Era todo moi caótico. Era todo mellerse de acordo un grupo de xente que quería tocar, e cando estás empezando, o único que queres é tocar de alguna maneira, non? E meterte aí. Sempre recordarei o primer día, porque iba un pouco, pois, así, bueno, incrédulo, un pouco, a ver que pasaba, non? Al principio era un pouco, eu estaba un pouco nunha nube, tanto pola emoción, en plan, buah, pero parecíame super emocionante. As composicións eran un pouco ensayo-horror, a veces dando un pouco paus de cego, pero sempre tendo claro que cando chegábamos ao que queríamos, víamonos todo claro, non? Hostia, pois isto mola, tío. Non me chegaba o día de ensayar, non? Ensayábamos 2 ou 3 veces a semana,
non me chegaba a hora, eu desexaba, levantaba pola mañán, hoxe hai ensayo, xa era feliz. Tocar a gaita cunha guitarra eléctrica ou cunha batería, que non tiña nin idea. E, bueno, aprendi máis cancións aí en 2 días, eran 20 e pico cancións. E fun probar con eles, e, bueno, eles quedaron... non me dixeron que non. Eu sigo indo a ensayar. E fixemos proba, todos eles encantados, eu encantadísimo, e non nos costou nada, vamos, entendernos e decidirnos. Caótico no sentido de que todo era novo para min. Moi divertido, non? A verdade que era moi caótico, pero moi divertido. Fixéramos un concerto, creo que era un concerto benéfico na Capitol, un pouco pensando en que eu me estrenara con eles. É verdade que foi un concerto que xa o dixo Iago naquela, que fora un concerto que a nivel de sonido fora brutal, porque claro, estando todos pendentes de que eu o fixera ben, todos o fixeron o mellor que puideron. Era un subidón moi grande cada vez que había que sair a tocar, moi grande. E foi algo, home, non traumático, joder, pero a min eu me quedei bastante pillado porque estaba petado, o Corruncho estaba petado, o Corruncho, un bar aquí en Santiago que é pequeno, por se chama o Corruncho, pero ver un bar petado de xente na teu primeira actuación da cojona, a decir, hostia. E bueno, un pouco encojonado. E entonces sei que cheguei con unhas ganazas de la hostia e en canto collín confianza, hostia, disfrutei os concertos moitísimo. Recordo que viñeran así os colegas a verme e tal, e estivera ben, eu non tocara aí demasiado ben, toquei ca guitarra desafinada porque estaba máis pendente de outra cousa que de ter que afinar, pero... E tuvo bastante aceptación, a verdad, que sí, de feito, eso eu creo que debeu de ser unha das cousas que me fixo tamén tirar pa diante e seguir e chegar hasta onde estou hoxe. Sebi, imos, tío. 8 dentro. Ángelo. Vamos. 1, 2, 3. Con un mundo perfecto entre laranjos e cereixos, habito un mundo perfecto baixo o efecto dos teus beijos. Primeiro, despois, o primeiro de todo é a preproducción, que se fai no ensayo, van tomando coros, temas. Estos son metales. Estos son metales todos. Vamos a facer outra vez cos catos iguales. Se queredes, xa sobre eso, a entrada, e facemos un retroso final e acaba canto. Sol, re, fa, e segunda volta, no. Vimos dunha época de facer concertos, agora toca a época de facer cousas novas. Andamos nun proceso bastante ágil desta vez, compoñendo a toda hostia cousas que salen isto de que te esa sensación que
Que non hai que andar pegando que asiste, salen ideas, damos de 4 voltas. Que sei, pois, como cociñar. É que non é moi É como fácil. cociñar, colles, vas collendo os condimentos que tens que botar na tixola ou na cazola e vas facendo pouco a pouco o guiso. E claro, nós temos moi interiorizado, non? Chegar aquí, tú que presenta as súas letras, acompañadas do que me dixeri, presenta un tema, e entón empezamos a traballar nele. Por unha parte, época de paz, porque non sales a tocar, pero a vez mentalmente pois é como un pouco de ferveduría mental. E chegamos a un, bueno, pois digamos un acordo, non? Todo o que facemos é bastante colectivo. Eu creo que nadie ten medo a meterse en dicirlle a Sebi como ten que tocar cando aquí o único que sabe tocar a batería é el. Toda. E non lle metemos entonces ahora este... No, eso despois miraremos. Eso vai ser para despois do... Sí, hai que buscarlo, sí. Respiro, estou vivo, respiro, fa, do, re, sol, fa. Vamos tirar polas 12. Se non chegamos, pois Home, eu creo que... Sí, a 8, se son así de 3 minutos quedas moi cortiño todo. Presentamos algo, creo que temos que presentar algo pues, con certa... 10 cancións de 3 minutos son Por lo menos de 10 cancións, por lo menos 12 cancións. Nos que queríamos facer todo en 15 días. Claro, joder, non tuveras ilusión, pois non che preocupes. E tamén hai outra cousa que me parece que é fundamental, e é que agora mesmo, ás provas me remito, tío, o grupo funciona de maneira espectacular. En canto a creatividade, en canto a sacar as cousas adiante, non, pareceme que é unha maquinaria, está sendo moi rápido e moi ágil. Funciona moi ben. Bueno, tocamos un pouco máis, antes de marchar. Hai que non enfocaría como traballo porque ir a gravar hai que tomarlo moi en serio e tal, pero non deixas de estar facendo algo que é o que che gusta, ainda por riba nun entorno, nun contexto de confianza, con un técnico de confianza, nun sitio que xa coñeces, onde estás cómodo, é vir a disfrutar, tío, sabendo que ainda por riba lle va a sacar un proveito en forma de disco. Pousada porque eu creo que xa é o estudio de Ruxe Ruxe para sempre, non? Porque Iago é o noso técnico de directo. Empastarnos de alguna maneira, non? Nos vimos ensayados, vimos tal, pero despois cando chegas a un estudo de grabación daste conta de que as cousas non son iguais que no local de ensayo, non? Hai cousas que a orella se perde, non? E creo que non hai agora mesmo ninguén mellor para gravarnos un disco que Iago. E o que fai é ordenarnos de alguna maneira, poñernos máis ou menos cada un no seu sitio, mirar un pouco os planos, buscar armonías e, sobre todo, pues, mimarnos moito no aspecto de ir encaixando e ir quitando pois, o mellor de nós, non? O mellor de cada músico. Non? Intenta modificar aí o inicio facendo aí unha especie de break con timbales, aí facendo unha crecida. Redoblito así crecendo para entrar a rima. Veña, bailo, cando queiras. Tíralo! O máis complicado, como casi todos os discos anteriores, é, creo que, o aspecto de intentar superarse, non? Intentar ir a máis. Xa tes o anterior disco, xa tes un nivel, pois este, máis. Teño que arranxar a máquina de soñar. Teño que arranxar a máquina de soñar o alucinar. Vale, esta está mellor, creo, Vale. E vou te levar comigo a imaginar. Pero esa tes. Vale. Sí. Teño que arranxar. Estamos outro día cas voces, hoxe vai ser segunda tandada. Eu que sei, hai cousas que se poden mellorar seguro. Iago, editache algo, por certo? Sí. E que? Como lo dices? Rítmicamente, non de afinación, todas estas movidas, senón... É que sabes que pasa? Que estou grabando aí con un método novo aí con micro que me ten un pouco incómodo, Iago. Ei, que pasa? Aquí estou máis cómodo. Venga, vale. Seguro? Pero non che perde? Vale. Sempre estou desexando chegar. Vale. Sempre estou desexando, mellor máis, desexando chegar, non? Veña, vamos a facer aí unha toma de Viña Taberna.
Vale, vamos a ir 8 y entramos. Vale. Siempre digo mesmo, tío, de 8 entramos, tío, pero é a puta verdade. Vamos. 1, 2, 3, 4! Cuidado, 6. Non, volvemos a facer 8 como sempre, veña. 1, 2, 3, 4! Vimos aquí, bueno, pues porque Tomás un día estábamos grabando aí na de Iago e se ofreceu para botarnos unha man porque sempre tiñamos problemas de afinación e, bueno, el empezounos aí a menexear un pouquiño o punteiro, a afinación aquí con trozos de celo que vedes e dou moi bo resultado, entende moi ben a afinación da gaita e entonces decidimos de facer a grabación das gaitas con Tomás. A ti non jodes a mí que era Iago que foi con que quedamos, tío. Un poquinho fora de tempo, viste? Pero estou vendo que o resultado estáme gustando, a todos nos está gustando e creo que ese é o camiño a seguir e creo que vamos por o camiño. Este novo disco sobre o anterior ten un cambio creo que bastante evidente que é o buen rollismo, vamos a decir. Un disco positivo, un disco optimista. Un disco, por así decirlo, un pouco máis alegre. Vas a topar un pouco con un pouco regreso e un pouco fidelidade a esas un pouco esas ideas que nos moven un pouco, non? Manda xa. Un recadeiro de xa. Nesta sí que pode ir unha Telecaster por riba, porque nesta vai moito moteado ao inicio, sabes? Aí entrabas máis, non? Un pouco máis rítmicamente, que debe ser. Estou me dando conta de que eu estou facendo isto. Hai un cacho no que eu vou como que entro nas contras e eles van máis cuadrados. Van ser máis crudas. As guitarras, o sonido vai ser máis crudo, con menos distorsión, máis de man dereita, por chamarlo de alguma forma. Aquí xa sí que queda claro que vai ser, non? Vale. Facemos unha mitad e pinchamos a outra. Vale, porque sí que é certo que ao final chegades aí máis mortos. E con menos caudal, notase moito. Vale, vamos ás 3 primeiras e logo facemos as 3 segundas. Nos contamos con eles como músicos, non como intérpretes, non? Dice, a ver, que pasa, temos isto, que vos parece, que facemos, pois mira por aquí, mira por alá, e entonces, agora que tuvemos unha comunicación, pois, hostia de fluida, non? Cállate esta frase. Un segundo, Iago. Un segundo. Eu sigo indo para baixo, aí. Esa nota, tío... Eu iría aí,
ter a idea de facer a cousa, de facer o disco sin darlle demasiadas voltas, intentando plasmar o que che un pouco copiar o momento, non? E tampouco dándolle moitas voltas, non? A verdade é que facendo así cousas bastante máis sinxelas, todo funciona mellor, todo empasta mellor. Teño que arranxar a máquina de imaginar e vou te levar comigo a imaginar. Teño que Un mundo perfecto son 14 cancións para poñer e disfrutar. Este disco pois simboliza pois, un soño máis, non? Disco a disco, para mí o máis importante é que vas perdendo presuizos. Viñamos dun rollo apocalíptico, caótico, tétrico, chungo do Némesis, e entonces isto foi unha maneira optimista e positivista de salir desa especie de pozo, non? Pois para min este disco é un disco, a verdade, que bastante alegre, bastante bailongo. A cara da cruz do disco anterior, non? Polo que din as letras. Digamos que é un pouco a antítesis do disco anterior. É o reflexo de un traballo, dunhas ilusións, de unha convivencia, de moitas vivencias que temos un colectivo, non? O sea, unha maneira de poñer un sorriso na cara ao telo na man. Foi un traballo ben feito, desde o noso punto de vista, e sobre todo foi un traballo gratificante, que é o que máis nos importa. A menos batadas houve varias. A mí unha que me fixo moitísima gracia foi unha que fixéramos a Sevilla. Tiñamos estrecheces económicas. Estábamos ca pasta xusta para facer unhas grabacións aí. A min, pois dixeronme que me vendían un loro. Hostia, caralludo. Entón lle contamos, echamos a Sevilla, o Vituco máis eu, e lle contamos que tiñamos unha idea maravillosa, que era o que faltaba realmente no local de ensayo, para que fora aquilo xa total un caixón de desastre total e absoluto, e que o loro nos costaba, non me acordo que éramos por unha pasta indecente, non? Entón, claro, Sevilla topabas así, pues, recén chegado ao grupo, e pero vamos a ver, como un loro, pero nos, non te preocupes, home, que o loro é vello, calquera día morre, tampouco nos vai a dar moito xoio, calquera día xa se nos vai e tal, e tío, pero como se gastar 400 euros nun loro que está a piques de morrer? Era un rollo completamente desenfadado, canalla e sin consciencia ninguna. O tío decía, joder, isto é unha inversión de merda, non? Para que cojones queremos, co mal de pasta que andamos, para que carallo queremos comprar un loro e tal, non? A ver, eu si queredes, se vos parece ben, pois, mira, compradio, que tampouco vou ser que diga que non. Ao principio o tío, pois, joder, dicinos que sí, vale. Por min, perfecto. Pero non nos parece que é un pouco absurdo gastar os cartos nun loro, que temos outras necesidades, tal, o tío non sabía moi ben como facer. Pero despois empezou realmente, cando nos vivo convencidos, dicimos, hostia, tío, pero joder, estades totalmente zumbados, como cojones imos comprar un loro e tal, que cojones fai o loro e tal, pois se non lo insulta, é unha puta risa, porque só lo insulta, e, joder, nos portamos partido cu de risa, hostia, pero podemos ir a tomar un churrasco ou calquera outra cousa, non? Algo máis placentero para todos, non? Casualidades destas que acaban con feliz resultado. Aprender e tamén outras para esquecer. Sempre hai camiños para camiñar e novas ilusións polas que espertar. Nada que perder, nada que perder. Persegue os teus soños, nada hai que perder. Nada que perder, nada
Pois eu espero que a 5 meses do concerto sigamos traballando, sigamos pulindo o que temos entre mans e que cando cheguemos ali teñamos a suficiente frescura, porque claro, para xente que o escoite novo, pero para nós xa non é tan novo, non? O seguinte paso é meternos no local de ensayo, a preparar un directo. É cuestión de falar entre todos e decidimos as cancións que poden entrar. E son poucos meses que pasan enseguida, porque non son moitos. O que queremos é que a xente o pase ben. Que a meta da presentación oficial do disco é o 18 de abril. Persegue os teus soños, nada hai que perder. Novos océanos nos que mergullar, novos planetas os que viaxar, máis firmamentos para imaginar novos Todos juntos. Por nós vale, sí. Por nós perfecto. Veña, grazas, vale. Oye, gracias. vellos profetas prevén a fin do mundo, medran as augas e ti estás afogando, o ar abrasa por dentro, angustia Hostia, xa sabemos o que é sufrir, verdad? Pois hoxe vamos a saber o que pasalo de puta madre. É que pasalo moi ben. Aquí disfrutar moito e ter moitas ganas de que chegue o próximo concerto para volver a pasar moi ben. So I face the final curtain. My friend, I'll safely I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than É como cerrar un círculo, non? Presentamos a final outro año final, pero realmente aí presentas moitas cousas, non? Escribimos unhas cancións, gravámolas, facemos todo o traballo que hai que meter alrededor das cancións, metémolas nese disco, presentamos esas cancións a nosa xente e cerramos o círculo.
esas romerías populares, porque xa se convertiu nunha romería popular que son esas presentacións dos discos últimamente que fan na Sala Capitol. De feito, eu creo que Ruxe Ruxe é o primeiro grupo galego que abarrota a Capitol, non? É unha banda que o que lle preocupa e o que lle importa é tocar e disfrutar do que fai, non? O público, a xente é o sétimo membro, non, da banda, casi. É unha parte moi importante de Ruxe. Sen público non seríamos nada. Sexan máis ou sexan menos, os que están sempre nos dan xeneros. Un grupo só ten sentido hasta certo punto se tes quen che faga caso, e temos a sorte de ter moita xente que nos fai caso. Para nós pasalo ben é ver que o público pasa ben. Intentamos sempre que o público estea interactuando con nós para que se sinta dentro do concerto. Simone, non te escoitamos, como é? Mais forte, como é? Mais forte! Eso é moi ben, como é? Bailaches, Carolina. Dime con quen bailaches. Cuntis, bailaches, Carolina, como é? Dime con quen bailaches. Polo río abaixo vai. Corre que te corre, vai. É que o día que non estén eles, acabouse Ruxe Ruxe. Eso está clarísimo e esa é a única verdade. Se mañá non están, isto acabouse. Algo que me gustaría tamén destacar é a personalidade do gaiteiro. Penso que a min tócame falar do gaiteiro, porque Xaco é unha persoa que podes estar con ela tomándolle algo, é unha persoa tranquila, pero cando sube ao escenario, en 5 minutos sufre unha transformación de lobisome do rock and roll que non hai quen o recoñeza. E aquilo transfórmase nun auténtico espectáculo. Son un culpable máis de toda esta atrocidade. O que máis ten, que máis terá. O que máis ten, que máis terá. Que máis que un grupo de rock and roll son un colectivo de delincuencia organizada, de roubo da música tradicional deste país. Ruxe Ruxe é un pilar forte dentro do rock galego. Son como unha especie de Rolling Stones particulares. Para min é un dos grupos que levou o punk a súa máxima profesionalidade en Galicia. Ruxe Ruxe é a verdade do rock and roll. É un grupo auténtico. Manteñen unha liña e son moi fiéis a un espírito e a un estilo que os caracterizaron durante toda a súa vida. Seguen esa máxima da delincuencia de que os ladróns somos xente honrada, entón devolvenlle esa música á mesma xente da que a roubaron con toda a dignidade e toda a festa que é propia da música deste país. Os concertos de Ruxe, aparte de ser música, son festas. Entonces todos recordaremos aquelas festas nas que fomos, todo o que fixemos eses días con música de Ruxe de fondo, non? Será unha parte das nosas vidas, pois aquela experiencia que tivemos con calquera, ou incluso un lío, ou calquera outra cousa,
coa música de fondo de Ruxe, como unha banda sonora de parte das nosas vidas, non? É a banda sonora da Galiza do século XX e do século XXI, da Galiza da xente. O futuro, como dicía Strummer, non está escrito, pero bueno, igual é bastante posible, non, que o grupo dure uns cantos anos máis. O que? Hombre, eso espero. Pero ganas temos todos e todos poñemos, creo que, un poquinho da nosa parte para que eso sexa posible, non? Pero a vida tamén che vai dicindo as cousas, non? Pasou moita xente polo grupo, non? E houve xente que tuvo máis duración que outra e máis peso que outra. E a xente vai no deixando, non? Entón aí tes un punto así, un pouco de reflexión e dices, hostia, pois a min apeteceme seguir, eu quero seguir, a min non me tocou aínda, non? Entón si reflexionas un pouco, joder, pois a xente que pasou polo grupo e claro, pois que para eles acabou, que lle pasaría pola cabeza, que o que lle cambiaría na súa vida para que o deixara, non? Non somos eternos, sempre, xa o dixemos unha vez nunha entrevista que se un meteorito acabou cos dinosaurios, pois a mellor tamén acaba con nós. Pode ser calquera día. Santo Deus, onde está? Tes que comezar sempre, non sempre estamos comezando. Gústame moito esa idea, non? Nós non fixemos nada, nós temos que ir a tocar o próximo concerto, e nese concerto temos que convencer a quen nos vai a ver, que nos veña a ver ao próximo. Sempre temos ideas para facer cousas. Ainda ben non estamos terminando unha e xa sale a idea, pois acabamos de sacar o disco este e xa andamos maquinando o seguinte. Eu creo que o futuro pasa por mañán, e mañán temos ensayo, e dentro de unha semana temos 2 ensayos. Xa tocamos en festivais con moitísima xente, tocamos en garitos nos que non había prácticamente ninguén, tocamos en festivais en países nos que ninguén nos entendía a papa do que estábamos a dicir, e tocamos pois na aldea do lado, non? Na que todo o mundo nos conocen de que éramos cativos. Creo que non acadamos ningún dos nosos obxectivos aínda. Entón, estamos con paciencia, traballando, e seguimos disfrutando, e esperamos algún día pois, achegarnos a esos obxectivos, non? Ese é o futuro. O futuro para nós significa seguir disfrutando desto e seguir notando que te ilusiona, non? Onde está? Marcoume moito, xa tanto personalmente como musicalmente. É verdade, aínda que eles leven 20 anos, e claro, sexa a súa vida, eu para min tamén considero que sin isto non sería o mismo. Ahora mesmo non me imagino unha vida sin Ruxe. Claro, algún día terá que pasar, e o día que pase, pois, será unha pena moi grande, a min dará moitísima pena, eso seguro. Cando Ruxe remate, a vida seguirá, lóxicamente. Creo que quedaría contento por todo o que vivín, por toda a xente que conocín, por todos os bons momentos que tuven e os momentos de felicidade que tuven con eles. Eso, eu creo que non hai cartos que o paguen, non? Esas cousas todas que che quedan a ti, de recordos, de experiencias, de vividas, eso quedaríame con todos os momentos vos, non? Inda que Ruxe non siga tocando, xa quedamos tatuados a ferro, non? Co Ruxe, agora xa non ten volta atrás, xa son demasiados anos, xa estamos demasiado ligados a Ruxe para sacalo das nosas vidas, eu vexo complicadísimo. É complicado imaginar unha vida sen Ruxe. Fora da casa, fora da vida cotidiana, é o que teño. E
non imaginaría unha vida sin Ruxe. Sempre adiante! Longa vida! Ruxe, Ruxe! O tempo pasa e é que o tempo non para. Mentres arredo das nostalxias do pasado, pero os cemiterios vanse enchendo de amores. O corazón vai baleirando de amizades, e a cada paso mal e a cada mal momento miro de erguerme, poñome en pé e berro. Adiante, adiante, sempre adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante, adiante, adiante. Se somente para que unha persoa, tío, sentir eso, se somente para que unha persoa que está do outro lado, que escoitou esas cancións e lle dou ánimo de alguma maneira para sair dese sitio, buah, sabes, xa mereceu a pena, xa merecerá a pena que estemos toda a vida a cargar e descargar todas as cousas que pasan no grupo. Todo espazan, rompen, rachan todo, e a cada paso mal e a cada mal momento miro de erguerme, poñome en pé. Eu creo que o único que podo facer é agradecer á xente toda que ao largo da historia pois segueu a Ruxe Ruxe, foi nos a ver a un concerto, ven a día de hoxe, ou virá, porque sin eles a banda non sería o que é hoxe en día. Poderíamos facer outra documental dedicada exclusivamente a ler os nomes de agradecementos a todo un montón de xente que andivo aí, ten razón xa. Pero moitísimas gracias por todo, non? Por axudarnos a permanecer nesto, a crear nesto, a creer nesto. Xente que tocou con nós, que foi parte do grupo, xente que nos axudou en determinados momentos, que traballaron para nós, que nos botaron a man, que puxaron o noso carón, que andan por detrás, os que veñen a vernos, os que están agora, que creo que temos un equipo excepcional, non? Dende fai uns anos para aquí, a verdade que é espectacular como funciona todo. Ruxe Ruxe somos todos. Limpo as feridas, paro a contar el oito, e a cada paso mal, e a cada mal momento miro de erguerme, poñome en pé, perro. Adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante, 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 sempre adiante. Que veñan como veñan as cartas, tío. Que veñan como veñan as cartas, que veña como veña a partida, que sexa como sexa, o único camiño é tirar sempre para adiante, non? É sempre adiante e arriba, tío. Sei que me queres, sabes que te quero. Detrás de ti vou como un cabelo. Sei que me odias, sabes que te odio. E agora non me pidas que che cante cancións de amor. Escoitar cancións macarras é o que a ti che pon. Cancións macarras.